Hai o Gati Pedro. O Gati Pedro explica o todo. Fai, fai cousas por aí. Eh. Explica o todo. Si, sí, en algúns casos, eu creo que algún pai que pode estar preocupado igual aquí ten unha explicación. A explicación eh? total. Jacobo Paz Limia, no texto e as ilustracións de Xosé Tomás neste Gati Pedro, pois o protagonista é un neno, é un neno que, que non sabe por qué, pero toda la, sí que sabe por qué, mellor dito. Todas as noites a súa cama parece mollada. E entón, tanto seu pai como seu irmá pequeno... Pero irmá pequeno... Rinse del... bueno, un pero pouco... Pequeno. O pequeno é un pouco mala persoa, eh? Por qué? del, sí. porque, bueno, porque o pequeno dirá, ti xa eres demasiado maior, como que molla a cama. O pai enfadase moito. O pai enfadase, quer poñerlle coiro de noite, e el non, el di que non é culpa del. Que está o gatí que Pedro. Que o gatí Pedro vai todas as noites a moller a súa cama. E entón está toda a historia inventando todo tipo de ferramentas para poder de trampas, para poder cazar o gatipedro. Claro, porque non lle creen, incluso claro. aparece un pelo por ali do gatipedro, pero eso ese pelo pode ser de calquera, non irmá, ten por que ser do Irmán, que un pouco así retorcidiño, non fai máis que rir, é rir del, porque claro, cada mañá cando esperta, o neno ten a, a cama mollada. Porque o gatipedro é moi importante. O gatipedro eh, le ten un corno que é por donde lle fai pis na cama o rapaz, claro. E el intenta quedar esperto todas as noites, pero é es que acaba dormindo sempre, eh. Pero ten unha solución, ou un final tan bonito, tan bonito. Pois <laughs> pues sí. Hai que hai que Bueno, beber. igual o irmán pequeno non lle parece tan bonito, pero É eh, xustiza divina chamase. Vale. Chamase xustiza divina, si se xa os grandes ou grande ou so pequeno, xustiza vale, vale, vale. divina. <laughs> O Gati Pedro. Pedro, Jacobo Pazlimia e eh, con ilustracións de Xosé Tomás nua, eh, nun de Bahía Edicións, sí, unha colección, colección que se chama Conto por Conto Música <laughs>